Este documental da Fundación TIC darálle un pulo á difusión do folión de carros de chantada, unha festa das máis antigas e tradicionais de Galicia, con raigame na Idade Media, que a Fundación TIC contribúe a divulgar. Quixemos estar co folión do carro, coa Asociación de Amigos do Folión do Carro en Chantada, dando a coñecer esta costume, esta tradición, esta representación etnográfica e antropolóxica do que son os chantadinos. Este traballo audiovisual é froito dun convenio asinado ano pasado pola Fundación TIC coa Asociación de Amigos do Folión. Con isto que pretendemos? Pois, divulgar o que é o folión de carros a través das redes sociales, os medios audiovisuales, que se entere todo España de que estamos aquí e que temos unha cousa moi importante a nivel nacional. O documental fai un completo percorrido pola historia do desfile de carros. Inclúe imaxes antigas dos anos 90 que pertencen ao arquivo da Asociación de Amigos do Folión. Carpinteiros, ferreiros, panadeiros, muiñeiros, así ata unha longa lista de artesáns da época desfilaban polas rúas da vila cos seus carros, tirados por xugadas de vacas ou bois. O documental presentouse esta fin de semana en Chantada, que xa ultima os preparativos do Folión 2017. O documental está moi ben, además recolle moitos momentos do Folión e vamos, todo o tema. Penso que non lle faltan detalles, e sobre todo a xente, a colaboración e sobre todo os que fan isto, os amigos do Folión, que son a xente maravillosa que están tomando moi ben o timón de todo isto. Vino e participo nel, dicía, ai, mira, ali corro eu. A verdade é que está moi ben feito, a verdade é que é moi bonito, é moi representativo do que é a esencia do Folión, entonces é unha mostra para que veñan a velo. O vindeiro sábado os carros volverán desfilar polas rúas chantadinas, causando a admiración de veciños e visitantes. Estes días, os carroceiros traballan a tope para revivir unha importante e tradicional festa. No folión deste ano van desfilar 14 carros, participarán 9 carros do país.